eu comenzaría dicindo, antes de nada, dúas ideas importantes, que é un feito constatable que a día de hoxe os nenos acceden ás novas tecnoloxías, o móvil e toda esta explicación da que falas cada vez a edades máis temperás. O acceso ao primeiro móvil é aos 11 anos, xusto, e o acceso a tablets e a videoxogos, etc., é con 2, 3, 4 anos, é dicir, que non hai idade, digamos, chan. E sí, a segunda idea é que é un feito trascendental. O feito de que lle merquemos un móvil, un smartphone, unha tablet a un dos nosos fillos a esas edades, pois é un feito máis importante que ten consecuencias moito máis importantes do que pensamos. Por tanto, a idade sí é importante. Os expertos recomendan non antes dos 12 anos, é dicir, que é bastante sensato. Pero o máis importante de todo é que temos feito antes e que imos facer despois de mercar ese móvil e de darlle, por tanto, ese dispositivo que sabemos pode condicionar a súa rutina, o seu estilo de vida e a súa maneira de relacionarse co mundo. Por tanto, o máis importante é que ten que ser algo gradual, que temos que ter preparado a nivel familiar e que sabemos que nos vai a levar consigo conflictos e non debemos evitalos, debemos educar no uso responsable, no uso saudable, igual que o facemos basado na educación en valores e, sobre todo, nunha boa educación. O que fagamos despois non é pasar de 0 a 100 en 5 segundos, ten que ser gradual, a través de unha tarxeta prepago, unhas normas nos límites de uso, non se pode levar, evidentemente, ao colexio, polo menos non antes dos 15, 16 anos, non é, digamos, bo ou productivo as horas de uso diariamente, non se pode utilizar tantas comidas, non se pode levar, digamos, ao cuarto ou ao dormitorio, porque sabemos que as tasas de prácticas de risco e de usos relacionados a determinados problemas medran significativamente, as tasas son de 3, 4 veces máis sexting, máis contacto con desconocidos, máis apostas na rede, etc., cando se utiliza ao longo da noite. E esas normas e eses límites, esas pautas, teñen que ser compartidas por todos. Hai que meter a educación do uso saudable e responsable da rede, do teléfono móvil e de todos estes dispositivos na educación no día a día.